Bueno, íbamos a presentar... Así sabía. Diputo preso. Pega unha hostia en la mesa, hombre. Déjate que hai que se salte. No, eu teño medo. Para ver! Bueno, vou presentar a revista. Ben, vamos presentar a revista número 36. Como diría Xastre, número 37, ¿no? Que sabedes que sempre levamos o número 0 aí arrastrando. Como xa recordades, este ano aumentamos na revista a 20 páxinas, as 16 iniciais que había. E vou, como sempre, facemos un pequeno percorrido polas súas páxinas. Vedes na portada que metemos unha foto dun curso Singer, nos anos 50, non sei exatamente a data, porque non temos moitas das fotos datadas, como sabedes, moi pouquinhas están datadas no noso arquivo, que é un arquivo que basicamente vende fondos do Concello de Outes e tamén da Asociación Escaravello, que está aquí a San García, outra xente, non? Que nos foron cedendo ese material e usámoslo sempre para a portada da revista, como sabedes. Tamén metemos a foto da No, dame dúas, dame dúas. Estamos nas páxinas centrais. E xa entrando na primeiro bloque que chamamos sempre as nosas novas, noticias sobre a asociación, e tamén metemos sempre un editorial, como sabedes. Neste caso, foi un editorial feito a toda a presa por Pincucho, porque pedimoslle que, como sabíamos que el tempo máis rápida e áxil, pois quixemos esperar a ter o resultado das eleccións, ainda que estaba xa a revista para ir para a imprenta, para saber que iba a pasar, non? E como íbamos a analizar o resultado da... Aunque, bueno, a maioría xa falábamos, quitando eu que era un pouco iluso, pois falaban de que estaba cantado o resultado, pois optamos por esperar o último día para este editorial tan aquel. Hai unha novidade, como vedes, que xa vai para a segunda edición, que é o Dicionario de Fútbol Xoán Mariño, que é outra faceta de Xoán que desconocíamos, é sorprendente tamén, non? Como, de alguna forma, lexicógrafo alternativo. E despois, nos Santos, pois falamos da churrascada que fixamos en Milán, que foi o Milán de festa, como lembrades, a que lado do río Tambre. Imos anunciar aí tedes unha foto do Concello de Outes, porque vai presentar San García o seu libro 100 anos da historia de Outes, que vai ocupar desde o ano 78, desde o ano 80 ao 80, do 19 ao 20, é dicir, 1880 a 1980, non? Que fai un percorrido pola historia de Outes máis recente, e vou presentar, se non me equivoco, e a falta de que haya máis a cambios, o 26 de novembro deste ano. Tamén estaredes, lógicamente, invitados e invitadas á presentación deste libro. E penso que vai dar bastante que falar tamén na serie, non? E nos arredores. E abaixo, pois, temos unha pequena crónica sobre o encontro de poetas que fixemos este ano, que estaba fora do plan anual, pero, bueno, é unha actividade que nos pareceu interesante ler aquí a Outes, está explicado aí como transcorreu, non? Nas páxinas históricas temos unha vez máis un extracto da transcripción que fixera San García o Rastro da Ensenada, e aquí ocupase nos oficios que había na jurisdicción antiga da Serra. Como sabedes, non corresponde exactamente o que é o Concello actual, que chegaba hasta Lira e outros lugares, non? Pero, bueno, pois é unha especie de catálogo de hai 300 anos dos oficios que había na comarca e a xente que se desempeñaba. Noutra páxina seguinte tedes tamén a historia, porque ao ampliar o número de páxinas que nos permitimos ter dúas doble sección, non? E aquí Xoán Mariño fala outra vez máis da nosa historia, non? Sobre todo as actividades culturais pagadas a cabo, e como vedes aquí centrase no encontro que tivo lugar no Freixo de embarcacións tradicionais, lá por 2013, que, como sabedes, foi un éxito bastante importante, e incluso me atrevo a afirmar que supuxo un fito, un cambio no transcorrer da asociación, en canto a que, bueno, pues hoxe en día aumentamos moito o número de socios gracias a esta iniciativa, como sabedes, incluso aquí ao meu lado está José Antonio, que deu nesa remesa, non, de novos socios atraídos por o mundo marítimo, ao cal nos estábamos a enfocar desde xa hai máis de 3 anos, non? Despois, na página seguinte, a mí encanta meter este artigo de Emilio González, que para min é unha época estudiante, pero, bueno, sempre me encanta o que escribe, non? Parece que ten unha calidade literaria fora de dúbida, non sei se literaria, pero calidade estilística, ou como querades chamarlle. E, bueno, o único que non é dese artigo é a foto que ten aí a ilustración, que se me tincha eu, Emilio, espero que che gustara, porque me sobraba a min,
E como falaba de farmacéuticos e médicos, Cristina, botamos por meterche aí para adornar un poquinho a página. E, bueno, é un artigo moi interesante sobre unha reflexión, non? Que penso que é o tema da tua vida, sobre como a veces hai unha ciencia que vai por un lado e outra que vai por outro, non? Penso que no teu libro tamén ese que che enseñei antes tamén estaba xa esa temática, non? Ten relación, podía chamarse tamén o de Emilio Sodegarizando, non? Ainda que, como sabedes, esa etiqueta está reservada ao noso médico de cabeceira, nunca mellor dito, que é o Dr. Dios. E aquí, bueno, pois, este tema que quides ler xa se escoitou hai un pouco aquí na mesa tamén, non? Cando falaba da lei de dependencia, do estado de benestar recortado, etc. E aí tedes, como sempre, argumentos e denuncias de toda esta situación pola que está pasando a sanidade pública. Nas páxinas centrais, como dixemos, está a entrevista a Amanda Camaño, do Bar Amanda, como dice a propia foto. Na foto central é unha, bueno, 4 xeracións da familia, non? As mulleres. A entrevista fixo a Sastre, se non me equivoco, non? Sastre fixo esta entrevista, fixo esta entrevista. E, bueno, pois conta sobre toda a súa experiencia laboral a fronte do bar, non? Como foi evoluindo dun bar a un que é hoxe en día, non? Un restaurante, incluso pensión ou un sistema de hotel, non sei que categoría realmente. E, bueno, aí na dereita tamén tedes unha foto coa filla de Domingo Sendón, perdón, do poeta, de aquí de Outos, non? Que son primas, como se conta na entrevista. E, bueno, a foto está feita no adro de Cano. Despois, tamén temos aquí un colaborador novo que se estrena pola Porta Grande, non lle checa con entrar na directiva, senón que tamén entra na revista, aunque xa ten escrito algún outro artigo para nós, como é Vicente Villeira, non? Para o repaso, vedes que moi prolífico tamén en fotografías, non? En imaxes, de como foi o devir do nacionalismo prácticamente desde que se fundou o nacionalismo moderno, non? Diríamos da democracia en España. E, lógicamente, o nacionalismo galego, non? Desde o bloque ao que temos hoxe en día, varias rupturas, varias escisións, e, bueno, queda aí unha cousa aberta tal vez para o futuro, non? Despois, nas páxinas literarias, hai un par de relatos que son xente que conoce Sastre, moi personalmente, pero, bueno, é xente que ten calidade literaria. Vedes que os dous comparten, tanto o Mundo era de Pedro Madeira como Andrea e a súa Castaña, comparten certa reivindicación do que é o mundo natural, a natureza, nun caso as árbores. A castaña, bueno, tamén temos aquí hoxe, nós estamos aquí cometendo un asesinato de castañas, non? Pero, bueno, esperemos que non cometamos o asesinato da natureza, como se conta no relato. Tamén de Olinda, parece que estamos tres de acordo, pois fai unha especie de alabanza e recordo do sombreiro San Cosmeiro, non? A raíz de unha pequena anécdota de apropiación, que era a técnica de apropiación desta cousa típica de Ouros, ou xa era de que non quixera que se perdese este signo de identidade outense, non? Mais acorde a noso pasado tamén. Temos un artigo, en opinión, dedes que bastante extenso, case unha reportaxe, non? Sobre a corrupción política, a mentira na política, non? Como eso, a impunidade da mentira na política tamén. O propio subtítulo é moi elocuente, non? Cando di aí a falla de ponderación e a mentira na política. Tamén a responsabilidade dos cidadáns polo seu. Que a veces olvidámonos tamén disto, sempre botamos a culpa aos políticos, pero os políticos saen de nós, non son seres outro planeta. Entón tamén é interesante esta reflexión. Seguinte unha opinión, unha sección xa máis típica da revista, desde o principio, sería tanto o artigo de Óscar Fusco, como sempre ocupándose de actualidade local, denuncia da actualidade local, e tamén esa fotodenuncia que sempre metemos, últimamente non é raro que encontremos positivas, antes había algún así sí, ahora sempre é así non, así tampouco, nin de hai máis que criticar que do que alabar, entón, por eso contamos por isto. Tamén hai un roteiro que fai Sastre, tamén é unha das súas, non diría seccións habituais, pero sí que é un dos textos que máis escribe Sastre, non? Junto coa foto antiga, como pude neste número, e no próximo, por espacio, metemos este roteiro que fixo Sastre a dos amigos desde Noia a Porto Caramiñal.
e tamén unha sección fixa da revista de Lidia Vicente, que, bueno, neste caso descubrimos unha novela, un premio Nobel xaponés, de Yasunari Kawabata, dos anos 60. É unha novela que está moi ben, e a propia reseña nos fala gana de lela, non? E, bueno, para acabar xa, acaba unha serie tamén dedicada á temática das farmacias ou a medicina, algo así, na obra de Añón, e xa empezarei en breve con outra cousa nova. E nada máis, por a miña parte...